Sí, Sí. gracias. Moi ben, pois Moisés, cando queiras. Bueno, pois nada, moitas gracias pola presentación, Pablo. Todo é basicamente certo o que dixo, salvo que lle botaba broncas. Eso non é certo. Pablo é certo que é unha persona que conozco de fai moitos anos e que aprecio enormemente. Bueno, pois o destino nos xuntou aquí nesta sesión de formación. Bueno, eu é unha das primeiras veces que fago algo parecido, así con público fora do meu ámbito laboral. Espero estar á altura, espero poder ser capaz de facervos entender dunha forma sinxela os conceptos que queremos explicarvos e que os podades poñer en práctica no voso negocio, nas vosas empresas, non? Entonces, bueno, antes de nada quería agradecervos a vosa presencia porque, bueno, supoño que todos xa habéis pasado a unha das primeiras xornadas laborales en certa normalidade. Espero que haya sido fructífera. Bueno, por outro lado, tamén lle quería agradecer ao Concello de Villalba o feito de haber tido a iniciativa de poñer en marcha este programa de Compite Villalba, que, de alguna forma, o que pretende é axudarvos, apoiarvos e orientarvos para que, bueno, pois de alguma maneira poidáis afrontar da mellor forma posible a situación de crisis que todos estamos vivindo, non? Entón, hoy vamos falar de un tema que conceptualmente a vos, pois imagino que o mellor os sona un pouco extraño, un pouco técnico, pero vou tratar de facelo dunha forma sinxela e práctica para os vosos negocios e para as vosas empresas, aqueles que teñáis a forma xurídica de sociedade limitada, non? Entón, vamos a hablar do que a xestión económica e financeira dunha empresa, e despois, se nos dá tempo, aquí estaremos en torno a unha hora, hora e cuarto, se nos dá tempo, se algún quere, podemos falar do tema de reestructuracións, por se algún ten preocupacións por esa parcela, non? Entonces, bueno, que é a xestión económico-financiera dunha empresa? Vamos a entrar en materia xa neste tema, non? Bueno, toda creación de empresa implica unha serie de toma de decisións que están orientadas, todas elas, a asegurar a súa viabilidade económica e financeira, non? Financiera significa que instrumentos financeiros teño para poñer en marcha un proxecto, ben sexan propios ou alleos, e económica significa como administro todos os bens, entendidos bens como inmobilizado fixo, que pode ser oficina, pode ser un almacén, pode ser unha tenda, e mercancías, clientes, bueno, pois como administro todos estos componentes para que o meu negocio funcione, non? Entonces, bueno, pois como vos dicía, poñer en marcha un negocio require tomar unha serie de decisións, entre elas, pois, desarrollar un plan de negocio, analizar o mercado e a competencia, buscar as fontes de financiación propias ou alleas, elixir a forma xurídica que vou adoptar, bueno, unha serie de temas que son imprescindibles para arrancar un negocio, non? Entonces, todas elas son relevantes, todas elas son relevantes e, bueno, o que temos que facer neste caso sería partir de unha planificación, unha organización e un control de todo ese proceso, non? É dicir, temos que definir que obxectivos vou a marcar ca xestión económica e financiera da miña empresa, a onde quero chegar, que ventas podo alcanzar, que mercado obxectivo teño. Bueno, anticiparse ás necesidades financeiras que teño, pois ter unha previsión de tesorería para evitar verme en situacións nas que pois poda ter necesidade de liquidez e non poder atender os meus pagos cas consecuencias que lo ten, non? Analizar as desviacións sobre esas proyeccións que eu faga, tratar de correxilas se me desvío de esas proyeccións e, bueno, ao mesmo tempo,
a planificación económica financiera é un instrumento que me permite ou me sirve de axuda para gestionar cos meus proveedores financieros, cos meus bancos, a obtención de financiación, vale? Temos que ter en conta que un negocio, todos os interlocutores que temos pola banda dos proveedores ou pola banda dos clientes ou pola banda de terceiros que nos prestan servicios para desarrollar a actividade empresarial, os bancos non deixan de ser un proveedor máis e como tal temos que tratalos, pero un proveedor non de os produtos e os servicios que comercializamos, senón que é un proveedor dun servicio añadido que o diñeiro, unha mercancía que lle chaman diñeiro, e nos sirve para pois financiar o noso proxecto, non? Bien, entonces, como organizo a situación económica do meu negocio? Bueno, pois, basicamente, isto ten reflexión nos estados financeiros, non? Que son os estados financeiros? Pois os estados financeiros son, basicamente, o balance e a conta de resultados. Moitos dos que estades aquí, probablemente, non teñades a figura xurídica dunha SL para xestionar os vosos negocios, pero aqueles que teñen unha SL sí teñen a obligación de presentar contas anuales, pero en calquer caso, un negocio tense que xestionar da mesma forma, con independencia da forma xurídica que adopte. É dicir, se eu teño un negocio que está o meu nombre, ou é unha SC, pois, con independencia que teña que elaborar un balance, ou unha conta, de que non teña que elaborar unha conta de resultados ou un balance, pois sí debo saber pois a situación económica que ten o meu negocio nun momento dado, que é o balance, e a evolución que tuvo ao largo de anos, que é unha conta de resultados, co cual eu tamén podo ter unha conta de resultados con independencia da figura xurídica, porque lo vai a ser un instrumento que me vai a permitir a min xestionar dunha forma máis óptima o meu negocio, non? E por último, teño o tema de control, evolución e seguimiento, non? Entonces, estes instrumentos son os que me van a permitir pois facer as correccións oportunas. Se me estou desviando nos gastos, se me estou quedando corto nas ventas para chegar ao obxectivo de ventas que me permita pois ser rentable e gañar diñeiro, que é o obxectivo último, non? Entón, en definitiva, a económica financiera, xa non me estendo máis nesta parcela, centra as súas decisións en 3 capítulos: na financiación, na inversión e na aplicación dos resultados, vale? Eu, como vos decía antes, cando creo unha empresa, teño que ver de que recursos financeiros dispoño, donde os vou a invertir, como os vou a invertir, e facer unha planificación económica financiera que me permita chegar a unhos resultados que me retribuya o capital que eu invertín e que me permita pagar todos os gastos fixos e variables que me xenera o negocio. Básicamente eso. Entonces, vamos a falar dunha serie de ferramentas que están todas entrelazadas. Por certo, se hai algún que non entende algún concepto, que levante a man. Tania, tes a man levantada, non sei se queres comentar algo. Non, perdona. Que non. Vale. Se houber alguén que quixera algunha aclaración polo camiño, que levanta a man e o falamos, non? Entonces, que instrumentos teño eu para levar a cabo unha xestión? Entonces, como le das y es como que pides la palabra. Ahí entró alguien que tiene el micrófono. Bien, vamos a ver. Bueno, entonces, como vos decía, que instrumentos temos para facer unha xestión económica financiera da nosa empresa? Bueno, pois como instrumentos fundamentales temos o balance e a conta de resultados, non? Todos sabemos que as empresas teñen que presentar anualmente, vale? Unhas baixo modelo normal, outras baixo modelo abreviado, outras baixo modelo PYME, os que teñen SLs teñen que sabelo, teñen que presentar pois as contas anuales. É obligatorio presentalas no rexistro mercantil, non? Senón, pois, bueno, ten unha serie de consecuencias que, bueno, non vamos a evaluar agora aquí, pero, bueno, é obligatorio presentarlas. Entonces, o balance. O balance, como vos decía, é unha fotografía da situación económica e financiera
do meu negocio, vale? Que quero dicir con que é unha fotografía da situación económica e financiera do meu negocio? Por un lado, un balance ten dúas, é dicir, tedes que saber que un balance ten dúas partes. O pasivo é o neto patrimonial, que sería o capital que eu aporto para crear ese negocio, vale? Ou as reservas que eu vou generando con carga de beneficios cada ano, e por outro lado ten o activo. Entonces temos o análisis financiero e económico e financiero, vale? Dame igual. Entonces, na parte do activo, eu teño os instrumentos de financiación cos que eu conto, vale? Para poñer en marcha o meu negocio. E no meu activo, pois teño todos aqueles bens, produtos e servicios, vale? Que adquirín cas fontes de financiación que teño no pasivo. Entonces, o pasivo, que esta parte do balance, como veis aí arriba temos dúas partes, activo por un lado e pasivo por outro, vale? Vese o meu punteiro no dibuixo, non, Pablo? Sí? Vale. Entonces, Sí, sí que se ve. vale. Entonces, a ver, como vos dicía, o activo, o pasivo máis o patrimonio neto representan as fontes de financiación e o activo representa onde aplico esas fontes de financiación. Entonces, no activo temos tres capítulos importantes. Un é o patrimonio neto, que son o capital social, os fondos que eu aporto para crear o meu negocio, e dame igual que sexa unha SL, que sexa unha tenda de zapatos, é igual, porque eu para poñela en marcha teño que poñer un capital, ben sexa para comprar o local, ben sexa para comprar mercancía, ben sexa para condicionar o local. É dicir, poño fondos propios ou ben os pido aos bancos, vale? Ou a terceiros, non teñen por que ser necesariamente bancos. Entonces, eu teño por un lado os fondos propios, por outro lado teño o pasivo non corriente que é exigible a largo plazo, vale? A máis de un ano, e por outro lado teño os pasivos corrientes que é o exigible o que me exigen a min a corto plazo. Entre eles aí tendríamos as deudas con proveedores. Se eu compro unha mercancía e o proveedor me financia a 90 días esa mercancía, eu estou utilizando unha fonte de financiación que se traslada ao meu activo en mercancías, pero no pasivo teño unha deuda con proveedores. Entonces, onde aplico estes fondos que eu obteño dos recursos que eu teño ou ben do mercado vía entidades financeiras ou vía proveedores? Pois aplico por unha parte no activo fixo, que aí poderíamos meter maquinaria, instalacións, naves industriales, oficinas, locales comerciales, vale? Ou que sei o que lle chamamos activo fixo, ou agora chamanlle activo no corriente, vale? E por outro lado, tendríamos a vertiente do circulante. Aí tendríamos as existencias, que o activo corriente, aí tendríamos as existencias, o realizable, que sería os clientes, vale? E o líquido, que sería o diñeiro que teño en caixa, de acordo? Entonces, como veis, hai unha correspondencia absoluta entre o que é a parte dereita do balance, que é o activo, e a parte esquerda do mesmo que é o activo. Por un lado, teño o orixen dos fondos e, por outro lado, teño as inversións e aplicacións que fago deses fondos, vale? Entonces, ahora vamos ver un pouco, xa vos lo anticipei, pero, bueno, vemos un pouco as partidas que forman ambas partes do balance. O activo e o pasivo, non? Entonces, na parte do activo temos o activo corriente, o activo no corriente, que, como vos decía, son os activos fixos que eu teño na empresa, que normalmente eses activos non están destinados á venta, e teño, por outro lado, o activo corriente, que sí son activos destinados á venta e liquidez que eu teño tesorería, vale? De acordo? Entonces, os activos dedicados á venta son as existencias que poden estar ou ben existencias en almacén ou convertidos en clientes. E teño que ter tesorería, lóxicamente, para atender os meus compromisos máis inmediatos, non? E, por outro lado, no activo, como fontes de financiación, temos os recursos propios, que son as aportacións de capital que fai o empresario ou o propietario da tenda para poñer en marcha o negocio, e aí tamén iríamos acumulando ano a ano as reservas que fóramos xenerando vía
resultados positivos, vale? Ten en conta que tamén poden restar, é dicir, se eu teño anos de pérdidas, pois, lóxicamente, as pérdidas restan do patrimonio neto que teña a empresa. En realidad, o patrimonio neto é o que vale a empresa, porque se un lado teño fontes de financiación e noutro lado teño as aplicacións, que son as inversións, o que eu poño, que non me é exigible porque xa é meu, é o que realmente vale a miña empresa. E se ano a ano estou generando beneficios, a acumulación de reserva sucesiva vai me incrementando os fondos propios e esos son os que me miden o valor contable que ten a empresa, que non ten nada que ver co valor de mercado, vale? Porque unha empresa non é só o que vale nun momento dado, sino as expectativas de generación de beneficios que pode ter, non? Entonces, bueno, tanto o activo como o pasivo teñen que, obviamente, cuadrar e ambos sumar o mismo importe. Se antes vos decía que o balance era unha fotografía da situación puntual que tiña a miña empresa, das fontes de financiación que tiña e como as tiña distribuídas entre propias e alleas a corto, a largo, e as aplicacións en activo fixo e en activo circulante, a conta de resultados, que é outro dos pés fundamentales das contas anuales, o que me dá unha visión máis dinámica da actividade que desarrollou a miña empresa ao largo do exercicio. Que quere dicir isto? Que mentres que o balance é unha fotografía puntual da situación que eu teño, pois a 30 de junio ou a 31 de decembro, a conta de pérdidas e ganancias é, digamos, máis ben unha película de que é o que aconteceu ao longo do ano no meu negocio, vale? Se eu vexo o balance, podo facer unha composición de lugar de como teño a miña empresa. Se vexo a conta de resultados, dame outra dimensión, vale? Non sei se sodes capaces de ler isto, pero, bueno, a conta de resultados, basicamente, o que me ven a reflexar é toda a actividade que fixo a empresa ao longo do ano. Empezando polas ventas, os gastos necesarios para xenerar esas ventas, entre os que están as compras, os sueldos e salarios, os gastos de personal, as amortizacións que destine para os bens que teña no meu negocio. Despois tamén están os gastos financeiros e iso me vai a levar a ter varios elementos de información. Se eu collo as miñas ventas e das ventas resto os costes estrictamente necesarios para facer esas ventas, que serían desde as compras, o alquiler, os sueldos e salarios, eu teño un marxen bruto das ventas aí, vale? Por diferencia entre as ventas e os costes das ventas. Lévame ao que lle chaman resultado de explotación, que o tedes aquí, vale? Despois eu podo necesitar ou non contar con recursos financeiros alleos para desarrollar a miña actividade empresarial. Entonces, podo ou non ter costes financeiros, como non é un elemento fundamental ou imprescindible para poder desarrollar unha actividade empresarial, pois, si, lóxicamente, pido financiación bancaria, teño que saber os costes que me repercute esa financiación, vale, porque me van a restar dos meus gastos de explotación, vale? Entón, teño que ver o resultado financiero que teño ao longo do ano, é dicir, os gastos financeiros que tuve, o cual me leva a obter os resultados antes de impostos. E daí quitolle os impostos correspondentes que teño que pagar á Facenda, este en estimación directa ou este traballando baixo forma xurídica dunha sociedade mercantil, anónima ou limitada, lévame ao que é o resultado do exercicio, que sería o beneficio neto que obteño ao longo do ano. Entón, a conta de resultados, o que me fai é, por un lado, ver os ingresos que teño no exercicio, ver os gastos que tuven para xenerar eses ingresos e os resultados que tuven ao largo de todo o ano. Entonces, se teño beneficio, é que os ingresos foron superiores aos gastos, e se teño pérdida, é que os gastos foron superiores aos ingresos. Vale? Entonces, ahora vamos a ver, é dicir, xa de alguma maneira vimos o que é a estrutura económica financeira da nosa empresa.
vamos a intentar ver unha serie de conceptos que vos poden axudar a mellorar a gestión dos vosos negocios, das vosas empresas. Son 4 ou 5 conceptos moi sinxelos e que vos poden servir de gran axuda á hora de xestionar adecuadamente o voso negocio, non? Aí os enumero, vamos a falar do que é un fondo de maniobra, vamos a falar do que é un período medio de maduración, vamos a falar do que é un umbral de rentabilidade, vamos a falar de xestión de tesorería e vamos a falar de ratios económico-financeiros. Este último capítulo moi brevemente porque, bueno, tampouco é un elemento imprescindible para xestionar un negocio. Se queréis afinar o estudio de certas cousas, sí pode ser interesante, pero tampouco convén profundizar moito máis alá, non? Que é un fondo de maniobra? Bueno, pois un fondo de maniobra non é nin máis nin menos que aquela parte do circulante. A ver, que vou ver aquí. A ver, decía que o fondo de maniobra é aquela parte do circulante que está financiada con recursos a largo plazo. Un elemento fundamental que ten que ter en conta un propietario de negocio ou un propietario de empresa é a liquidez. A liquidez é un elemento esencial para o funcionamento dunha empresa, vale? Entonces, o fondo de maniobra non ven ser nin máis nin menos que un elemento que nos mide a capacidade que ten a nosa empresa, o noso negocio, para facer líquidos os seus activos do circulante. O circulante, recórdovos que son existencias, clientes e caixa. A caixa é líquida de por sí, os clientes son menos líquidos, vale? É dicir, mentras non cobremos non vamos a ter esa liquidez e polo camiño pois podemos ter contingencias, que a mercancía non chega en condicións, co traso ou co pago se demora ou sencillamente que non nos paguen, que teñamos morosidade nos nosos clientes, que non nos paguen, vale? Entonces, sí é líquido a corto plazo, pero non necesariamente ten por que convertirse en liquidez. E despois as existencias que todavía teñen menos liquidez, porque para facelas líquidas hai que venderlas a un cliente e ese cliente ten que pagárnoslas, non? Entón, o fondo de maniobra, como vos dicía, é aquela parte do circulante que eu teño financiado con recursos a largo plazo. A ver como vos explico isto de unha forma sinxela para que o entendades. Se eu teño no pasivo proveedores e pólizas de crédito, por poñer un exemplo, para financiar as miñas compras de campaña, iso é o exixible que teño a corto, os pagos que teño que realizar de forma máis inmediata. Porque as compras que lle faga a proveedores, pois normalmente para un comercio como os que manexades vos, pois pode facervos 30, 60, máximo 90 días. Non sei se algún traballades con plazos superiores, pero dificilmente en día, non? Entonces, esas fontes de financiación que teño, a póliza de crédito que lle pido ao banco ou o crédito comercial que me otorgan os proveedores, teño que telo plasmado en algún lado no activo. Ben sexa en existencias en almacén, ben sexa en clientes ou ben sexa en caixa, por ventas que xa realicei, non? Entonces, se a min me cadra o que lle debo a corto a bancos e a proveedores co que eu teño para facer líquido, en teoría estou cuberto. En teoría, vale? Porque, como vos dixen, sempre hai contingencias. Sempre poden fallar uns cobros, sempre se poden retrasar, vale? Entonces, o fondo de maniobra non é nin máis nin menos que un concepto de financiación e de liquidez. E o que se trata é que o valor
do meu realizable a corto, existencias, clientes e caixa, sea superior sempre ao meu exixible. Vale? Que unha vez pagado todo o que deba a corto, me sobreven sexa diñeiro en mercancías ou teña todavía clientes pendientes de cobrar ou teña diñeiro en caixa. Vale? Entonces, o fondo de maniobra é isto. É a capacidade de liquidez que ten a empresa para facer frente aos seus pagos máis inmediatos. Vale? Entón, sempre convén que o activo circulante que teño para facer líquidos sea superior co exigible a corto. Entón, unha parte de eso vai estar financiada por recursos a largo plazo, que non teño que pagar de forma inmediata. Vale? Entón, como veis aí ao final, resumo dicindo que liquidez supón que o activo corrente é superior que o pasivo corrente e o fondo de maniobra sería positivo. Vamos a ver gráficamente. Volvemos ao balance. Como vos dixen, todas as partidas están entrelazadas. Todos os conceptos que vamos a ver teñen a súa fonte de información no balance na conta de resultados, non? Temos o pasivo por un lado, temos o activo por outro. No activo temos o activo inmobilizado, maquinaria, instalacións, edificios, naves industriales, local comercial, e temos o activo corriente, existencias, clientes e caixa, vale? E no pasivo temos as fontes de financiación propias, que sería o patrimonio neto, o capital social da miña empresa, os fondos que eu aporto ao meu negocio, o exixible a largo prazo, que pode ser un préstamo hipotecario para comprar un local, vale? E o exixible a corto plazo, que é o pasivo corrente, que serían, pois eso, proveedores, deudas comerciales a corto plazo e deudas con bancos a corto plazo. Entonces, aquí, como podedes ver, esta franja verde é todo activo corriente, é todo o que eu teño para convertir en liquidez máis inmediato no meu negocio, vale? Entonces, aquí, como podedes ver, esta franja que chamamos fondo de maniobra significa que esta parte do activo corriente, indo todo ben, sería que nos sobraría para atender todo o pasivo corriente, todo o exixible que temos a corto. Entonces, teño un fondo de maniobra amplio aquí, teño unha liquidez suficiente, aínda que me falle algo, vale, pois estou cuberto, vou a poder atender holgadamente todos os meus compromisos financeiros a corto. Co cual traduzco que unha parte de activo corriente está financiado, como podéis ver, con pasivos a largo plazo, que non son exigibles de inmediato. Entón, esta é unha situación financiera equilibrada, vale? Non estou dicindo que sea nin boa nin mala, que despois vos vou explicar os matices que isto ten, pero é a situación ideal que debedes ter en cada un dos vosos negocios, vale? Noutro tipo de empresas, pois xa é máis susceptible de interpretacións, pero en un negocio, esta é a situación normal que se deberá dar, vale? E por outro lado tamén teño que casar que o meu activo, se é que o teño financiado con recursos alleos, este financiado con exixible a largo plazo. Non ten sentido que eu compro un local comercial con unha póliza de crédito, vale? Que teña que renovar ano a ano, como tampouco ten sentido que eu financie a compra de mercancías con un préstamo a 5 a 10 anos ou a 15 anos, vale? As mercancías eu fago as líquidas en 3, 6 meses, vale? Bueno, falando dunha tenda normal e corriente que se dedique á venta, pois, unha zapatería, unha tenda de roupa, unha tenda de artículos de regalo, unha perfumería, me dá igual, vale? Supostamente as nosas ventas témolas que o noso almacén témolo que convertir en liquidez no exercicio no que estamos, normalmente. Vale, entonces, espero que quede claro que é o concepto de fondo de maniobra. Por que é importante o fondo de maniobra? Porque é o que nos mide a capacidade que ten a empresa para facer líquidas as súas débedas a corto. Entonces, que situacións se nos poden presentar na nosa empresa? Podemos ter un fondo de maniobra positivo, podemos ter un fondo de maniobra nulo ou podemos ter un fondo de maniobra negativo.
Entonces, ter un fondo de maniobra positivo, xa o acabo de explicar, é a situación ideal e implica, pois eso, ter liquidez para atender os pagos inmediatos. E é a situación normal que se debe presentar nunha pequena e mediana empresa ou nun negocio. Vale, ter capacidade suficiente para atender os pagos máis inmediatos. Que pasaría se esta situación se invertira e tuviéramos un fondo de maniobra nulo? Pois significaría que todo o que eu debo a corto plazo, vale, ten unha plasmación directa no activo, que é o activo corrente, que son as existencias e os clientes e a caixa, vale? Entonces, se eu fago líquido eso todo, podrei pagar o meu pasivo corriente, podrei pagar o meu exigible a corto. Pero se non son capaz de facelo ou me demoro no tempo, non vou a poder facer frente. Entonces, esta é unha situación moi axustada e vou a requerir, pois, se cadra, de financiación allea para poder atender os meus pagos se as miñas previsións de cobro, vale, non se cumplen ou se un dos meus clientes deixa de pagar, vale? Entonces, esta situación debemos de intentar evitala, porque é unha situación un pouco apurada, vale? Entonces, debemos traballar con liquidez suficiente para atender os nosos pagos, porque eso nos dá fortaleza a hora de negociar as nosas compras, vale? Nos dá fortaleza a hora de negociar cos nosos bancos e nos permite, pois, a máis, pois, incluso poder mellorar os nosos márgenes, porque non vos vou explicar agora que se moitas veces mercades o produto co que traballades habitualmente e facedes un pago a contado, pois sempre tedes un rappel por pronto pago, co cual eso pode vos permitir mellorar o voso margen. Entonces, traballar con fondo de maniobra negativo ou nulo non ten por que ser malo, pero non é recomendable. E non é recomendable especialmente nun negocio das características dos que vos xestionades. Pode haber algunha excepción que habría que ver, pero, bueno, en esencia e como norma xeneral funciona así. Se temos un fondo de maniobra negativo, que significa? Bueno, pois significa que eu, se fago líquido todo o meu circulante, cobro todo o que me deben os meus clientes e vendo todas as mercaderías, as mercancías que teño en almacén e utilizo toda a caixa que teño, non vou a ser capaz de facer frente ás débedas a corto plazo que teño no pasivo. Non vou a ser capaz de pagarlle a todos os meus proveedores, non vou a ser capaz de amortizar a póliza de crédito e non vou a ter liquidez para facer frente ao pasivo corriente. Vale? Entonces, como soluciono? Bueno, pois podo solucionarlo de múltiples formas. Podo pedir un préstamo, que sería a fórmula a que inicialmente acudiría calquer propietario de negocio. Non é a máis recomendable, porque iso é un parche, non é unha solución a largo plazo. Pero tamén podo tirar da venta de algún dos meus activos, vale? Pois, non sei, as propiedades que eu tiña dentro da empresa, o local comercial, se cadra non é o máis aconsellable, pero, bueno, chegado a ese extremo, se quero facer frente aos meus pagos, non me queda outra alternativa. Entonces, como corrixo esa situación? Que alternativa sería? Antes de acudir ao extremo que vos acabo de contar, de ter que tirar da venta dos meus activos que son imprescindibles para a miña actividade empresarial, ou, sin ser imprescindibles, podo utilizalos de outra maneira mediante un aluguer ou o que sexa, pois a fórmula máis sinxela é facendo novas aportacións de capital á empresa, vale? Aí, claro, hai que contar que un teña capacidade económica para poder facer frente a ese incremento de capital para restablecer o equilibrio patrimonial, ou ben buscar socios alleos que aporten fondos á empresa para
volver á situación de equilibrio patrimonial, estar nunha situación de fondo de maniobra, ter liquidez e poder atender os pagos a corto con puntualidade, vale? Entonces, dito isto, sempre convén ter un fondo de maniobra moi amplio. Non sempre convén ter un fondo de maniobra moi amplio. Ter un fondo de maniobra moi amplio significa que eu teño inmovilizados recursos. E se eu son empresario ou propietario dun negocio, o que teño é que, sí, ter inmovilizados estes recursos para que me permitan ter unha operativa normal, pero non para ter un coste de oportunidade elevado, é dicir, o coste de non utilizalos e non explotalos. Se eu teño un negocio no que compro unha mercancía e a vendo, o que teño que intentar é rotar ese almacén o máximo número de veces posible ao longo do ano, vale? Tendo un fondo de maniobra óptimo que me permita ter os meus pagos, pero non ter un fondo de maniobra enorme, porque eso significará que vou a ter recursos, ben sexa en caixa ou ben sexa en almacén, os cales non lle estou sacando rentabilidade. E non só eso, senón que corro o risco de esas mercancías que teño en almacén se me deprecien. Entonces tiña que acabalas vendendo por debaixo de precio de coste, vale? Entonces hai que ter un fondo de maniobra adecuado á estructura que teña a empresa e ao sector económico que pertenezca. Non é o mismo unha empresa industrial que unha empresa puramente comercial. Non é o mismo unha carpintería de aluminio, por poñer un exemplo, que ten que ter unhas existencias máis elevadas que unha tienda convencional, unha tenda de roupa ou unha tenda de calzado, vale? Temos que, temos que intentar ter un fondo de maniobra positivo porque con elo temos liquidez, pero tamén temos que intentar ter unha dimensión óptima de fondo de maniobra para que os costes de oportunidade e de mermar a nosa rentabilidade non se incrementen, vale? Entonces, podríamos explicar unha excepción a isto do fondo de maniobra para que vexáis as distintas vertientes que ten este concepto, non? Hai un caso curioso que son as grandes superficies e os hipermercados que normalmente traballan con fondos de maniobra positivos, non? Con fondos de maniobra negativos, perdón. Como é isto? Pois é moi sinxelo. Se algún tedes relacións comercial con grandes superficies ou lle suministrades algún produto, sabedes perfectamente desta situación. As grandes superficies pagan a plazos moi longos, vale? É un negocio máis parecido a un negocio financeiro puro e duro. Intermediación con un marxen e moita rotación, vale? Entonces, os grandes hipermercados pois paganlle os seus proveedores a 90 días, pero o produto entralles directamente no hipermercado e o día seguinte eles teñen cash, ben sea vendendo con tarxeta de crédito ou ben sea cobrando en cash. Vale, entonces, eso lles permite ter un fondo de maniobra negativo. Pero, bueno, esa é unha excepción. E a empresa dificilmente tendría problemas de liquidez, porque vai a recibir antes o diñeiro da venta das mercancías do que lle teña que pagar aos seus proveedores. Entón, o que ten que facer aí é unha xestión moi boa de almacén, vale? Para rotar o máximo número de veces posible o seu almacén e traballando con márxenes pequenos, pero con rotacións altas. Se vos sabeis que o beneficio é marxen por rotación. Entón, se eu teño un marxen pequeno, pero unhas rotacións altas, o mellor consigo moito máis que vendendo con un marxen moi alto e rotacións máis baixas. Vale? Bien. Creo que queda visto que o fondo de maniobra é o que significa e como tedes que utilizar ese fondo de maniobra no vosso negocio, vale? Relacionado con isto, vamos a ir ao concepto de período medio de maduración, vale? Está encadenado co concepto de fondo de maniobra. Todos os conceptos que vayamos a ver están encadenados unos con outros. O período medio de maduración
é o ciclo de explotación que ten unha empresa. Que é o ciclo de explotación? Bueno, pois dependendo que falemos dunha empresa comercial ou dependendo que falemos dunha empresa industrial ou dun negocio, me dá igual. Un negocio é unha empresa, ainda que non teña a forma xurídica de empresa, insisto, e a xestión é igual. Dame o mismo que nun lado teña que presentar contas anuales e no outro non. Teña que presentar unha declaración da renta en estimación directa ou que sexa, pero é igual, hai que xestionar as dúas cousas prácticamente igual. Entonces, o período medio de maduración é o tempo que me leva recuperar unha unidade monetaria que eu invirto hoy nunha compra de materias primas hasta que yo vendo ao cliente o cobro, vale? O período de maduración é o tempo que transcurre entre o pago e o cobro, vale? Entonces, que trascendencia ten esta? Home, pois ten unha trascendencia relevante e está moi en consonancia co fondo de maniobra, co que explicábamos antes, que a liquidez que necesita a empresa para atender os pagos a corto. Entón, isto hai que desmenuzalo un pouco, non? Nunha empresa industrial teño un período de maduración lóxicamente máis largo que no que teño nun comercio. Por que? Porque nun comercio intermedio, nun proceso de produción, compro materia prima, transformo, volvo ao almacén e do almacén salo se otorgue dentro dun tempo mo paga. Nun negocio, compro a mercancía, levo a miña tenda, véndoa e a cobro ao contado ou a cobro a plazos e véndolle a terceiros, sin ser venta directa ao público, co cual o plazo é moito máis corto, vale? Entón, o período de maduración podémoslo dividir en 5 subfases, máis ou menos. Podemos meter máis e hilamos o análisis a máis detalle, pero normalmente temos un período medio de almacén, vale? Que é desde o momento que eu compro hasta que o produto entra no proceso de fabricación. Temos un período de fabricación que é desde o momento que eu collo do almacén os produtos en curso e metos en fabricación hasta que remato con un produto terminado. Teño un período medio de venta que é desde que eu acabo o produto hasta que o vendo a un cliente, e teño un período medio de cobro que é desde a data que eu lle vendín ao meu cliente hasta a fecha na que me pague, vale? E por último, olvidámonos, non é que nos olvidáramos, intencionalmente o fago así, quedaría o que é o período de pago. Eu cando lle compro a un proveedor, tamén ese proveedor me dá ou lle exijo que me venda a crédito. Entonces, do período medio de maduración, lóxicamente, tendría que restar ese plazo, porque eu non poño en circulación o meu diñeiro, non invirto o meu diñeiro no proceso productivo hasta que lle teño que pagar ao proveedor, vale? Entón, desde o momento que lle pago ao proveedor hasta o momento que cobro do meu cliente, ese é todo o meu ciclo productivo, vale? Entonces, teño que restar ese plazo. Entón, todo ese período, agora vamos ver en gráficos, todo ese período é o que se chamaría período medio de maduración, vale? Temos, bueno, o que vos explicaba ahora, o que é o período medio de maduración económica, que sería desde que eu compro hasta que cobro as ventas, e o período de maduración financiera, que é desde que eu solto diñeiro para pagar ao meu proveedor hasta que realmente cobro dos meus clientes, non? Entón, hai eses dous conceptos, período medio de maduración económica e período medio de maduración financiera, vale? Pero, bueno, isto é un pouco por afinar o análisis. Entón, aí veis un gráfico e teis, pois, por exemplo, aquí compramos a mercancía, entra en almacén, vale? O que vos explicaba antes, e do almacén pasa o proceso productivo. Entón, temos o período medio de almacenamento, pois que serán 30, 60, 20, non sei, depende da empresa. Chega aquí a produción, vale? E eu empezo a transformar ese produto nun produto terminado, acabo a produción, entón teño un período de fabricación.
vale? Ou de produción. E unha vez que acabo o produto, xa o meto no circuito de ventas, vale? E unha vez que entra no circuito de ventas, ou que faga a venta efectiva, teño que esperar, bueno, este sería o período medio de ventas, teño que esperar a que mo pago o cliente, que sería o período medio de cobro. Entonces, como veis, teño o período medio de maduración económica, que sería todo o ciclo, desde que fago a compra hasta que cobro a venta. Digo todo o ciclo desde que fago a compra hasta que cobro a venta, non desde que pago a compra, porque despois temos o que é o período medio de maduración financeira, que é a diferencia entre todo este período menos o crédito comercial que me otorgan os clientes. Desde que eu lle pago ao cliente hasta que cobro desde que lle pago ao proveedor hasta que cobro de clientes, ese é o meu período medio de maduración financeira. É o tempo que a min me leva a recuperar a miña inversión con margen correspondiente. Vale? E diréis, bueno, e que trascendencia ten isto para min? Pois ten moita trascendencia, porque en función de como eu xestione, é dicir, vamos ir, aquí vos poño dous exemplos. Aquí vos poño dous exemplos do que é unha empresa industrial, o que é o período medio de maduración e o que é unha empresa comercial. Como veis, nunha empresa industrial o período medio de maduración é moito máis largo porque lle temos que meter polo medio o período medio de fabricación e almacenaxe, cousa que non nos pasa nunha tenda normal, nun negocio normal, de pé de calle, non? Entonces, por que é importante o período medio de maduración? Porque se nós acortamos o período medio de maduración, estamos optimizando a xestión do noso negocio. Estamos disminuindo a dependencia dos capitales alleos para financiar o noso negocio. Recordade que antes vos dicía que o fondo de maniobra, vale, eran aqueles capitales alleos que eu necesitaba, vale, para financiar todo o meu activo circulante, vale? Ben fora crédito comercial ou crédito a largo plazo, vale? Era aquela parte do activo circulante que estaba financiada por recursos a largo plazo, vale? Ou remanente que tiña do activo circulante sobre o exigible inmediato. Bien, se eu teño un período medio de maduración moi corto, vale, pois cobro antes dos meus clientes, vale? E o ciclo entre pago a proveedor e cobro de cliente é moito máis estreito, fago moito máis rápido líquidas as miñas existencias, a miña mercancía convirto moito máis rápido en liquidez. Eso que me ofrece, por un lado, un abaratamento de costes e, por outro lado, me pode axudar a multiplicar o meu marxen. Como reduzco os costes? Pois os costes os reduzco porque probablemente necesite menos financiación allea, vale? E non teña costes financeiros. E como incremento o meu marxen? Pois incremento o meu margen porque se logro un volumen de rotación máis alto, dixemos antes que margen por rotación elevaba os resultados, vale? Entonces, sencillamente, ter un período medio de maduración corto exígeme un fondo de maniobra máis pequeno. Se teño un fondo de maniobra máis pequeno, pero me cubre as miñas necesidades de liquidez máis inmediatas de forma holgada, estou cumplindo dúas premixas. Unha, atender puntualmente os meus pagos e outra, optimizar a xestión dos meus recursos. De financiación porque teño exactamente os que necesito, non máis nin menos, e dos meus activos, porque os fago rotar o maior número de veces posible ou dos que eu sexa capaz para obtener máis marxen. Entonces, en líneas generales, temos que intentar ter un fondo de maniobra positivo e unha palanca que axuda a ter un fondo de maniobra positivo e mellorar o noso margen é
cobrar canto antes posible e facer que as rotacións do meu activo sexan o maior número posible, vale? Vamos a ir a outro concepto que está encadenado con todo isto, que é o que lle chaman umbral de rentabilidade. Que tal vamos de tempo, Pablo? Perdona, que estaba silenciado. Digo que eu creo que 10 minutos máis e así deixamos tempo para as preguntas. Vale, bien. Vale, vamos a ver. Empezamos a recuarto, máis ou menos. Vamos a ir ao concepto que é umbral de rentabilidade. Se veis este dibuixo, por si solo xa nos explica isto. O umbral de rentabilidade non é nin máis nin menos que cando eu empezo un negocio, vos dicía que tiña que facer contestar a unha serie de respostas, entre elas, pois, a parte de elaborar un plan de negocio, facer un estudio de mercado, ver como funcionaba a competencia, pois está en ver que volumen de ventas teño que conseguir ou que unidades de mercancía teño que vender para conseguir que o meu negocio sexa rentable, vale? E isto como o facemos? Pois é moi sinxelo. Eu teño que intentar ter un volumen de ingresos superior aos meus costes. Pero isto non é tan lineal, porque dentro dos meus costes teño varios conceptos. É dicir, non porque compro un produto a 10 e o venda a 30, estou ganando diñeiro ao día seguinte. Estou traballando con un margen, pero non estou ganando diñeiro. Vale? Entonces, neste caso, ten en conta estes conceptos. Por un lado, unha empresa ten costes fixos, non? Vale? Que meteríamos en costes fixos? Se eu mañán monto unha tenda a pé de calle en Villalba, me dá igual do que sexa. Se o negocio, se o local é meu, non tendrei que pagar o alquiler, tendrei que pagar un IBI ao ano, que é un coste fixo, pero supoñamos que teño que pagar un alquiler. Pois os alquileres xa é un coste fixo. Se eu teño que pagar 1.000 euros ao mes de alquiler, pois xa é un coste fixo que teña. Vale? Se teño un empleado ou dous, pois teño que pagar os sueldos e salarios. Vale? Entonces teño uns conceptos de costes fixos que todos sabemos cales son, que son constantes no tempo, vale? E que son moi fáciles de predecir e de calcular. Pero a súa vez teño outros costes variables, que son os asociados ao produto que eu comercializo. Eu cando compro un produto en 10, eu vendo en 30, estou tendo un margen de 30, perdón, de 20, pero o que me costa, os 10 que me costan, é coste da compra. E iso hai costes asociados, como poden ser os costes de transporte, como poden ser os costes de financiación. Bueno, hai unha serie de costes variables. E se me meto nun proceso de transformación, xa ese proceso se fai moito máis complexo. Entón, eu parto de aquí en costes fixos, vale? A partir de aquí, é dicir, as ventas empezan de cero, é dicir, eu independentemente que abra a porta ou non abra a porta do meu negocio, e todos tedes a experiencia de que tuvestes estes meses pechados como consecuencia da crise sanitaria que vivimos e estamos vivindo, pero todos os meses chega o alquiler, e todos os meses hai que pagar sueldos e salarios, vale? Ben é certo que, bueno, pois, po tema do alquiler se tomaron unha serie de medidas e po tema dos salarios, pois, hai unha solución intermedia que son os expedientes de regulación de emprego temporal, pero, se non fora isto, vos abrais ou non abrais o negocio, teis uns gastos fixos que vais a ter que afrontar. E como exponentes están os sueldos e salarios e o alquiler. Entonces, vos xa partides dun nivel mínimo de gasto.
e as ventas empezan de cero. Entonces, canto teño que vender eu para que os meus gastos fixos máis os variables que vou ir xenerando cos produtos que vai comprando chegue a un umbral de rentabilidade no que os beneficios, o marxen que eu teño, supere os gastos. Vale? É dicir, o marxen que eu xenero, non estou falando de ingresos, porque ingresos é unha cousa e marxen é outra. De acordo? O marxen que eu xenero, o que eu gano, o que me queda limpio, entre o precio de venta e o precio de compra, ten que chegar a un punto que ten que estar por encima da suma de todos os costes fixos que teña máis os costes variables. Entonces, ¿dónde está ese punto? Canto teño que vender? Este é un planteamento do máis elemental e do máis realista para saber se eu mañán decido montar un negocio de non sei que en Villalba, vou a ser capaz de conseguir esta cifra de ventas para chegar ao punto morto, para, se ao largo do ano teño, non sei, 100.000 euros de gastos, vou a poder lograr vender aquí 180, porque dos 180, ao mellor, só teño os 80 de margen, co cual non me cobre nin os gastos fixos. O sea que teño que vender un volumen necesario para que o margen que me xenere ese volumen cúbrame todos os costes fixos e variables. Bien, entonces, aquí temos que distinguir entre empresas de servicios e empresas productoras ou que levan a cabo un proceso de transformación. As empresas que prestan servicios, normalmente, non solen ter gastos variables ou se os teñen son mínimos, vale? Entonces, averiguar os gastos fixos que eu teño é moi fácil. Entonces, chegado a un punto de que eu consigo un volumen de negocio que me supera os gastos fixos, xa estou en beneficios. Todo o que facture de aí para arriba é beneficio. Pero se teño unha empresa comercial ou teño unha empresa que se dedica á transformación de un produto X, pois teño que ter en conta os costes variables. Vale? Por qué? Porque a medida que incrementa as ventas, tamén se me van a incrementar os costes variables. En igual proporción ou en menos, pero vanse a incrementar en igual proporción. Vale, se vendo 100 e teño uns costes variables de 50, o normal é que se venda 200 teño uns costes variables de 100. O normal, que poden ser máis ou poden ser menos, porque compre con desconto maior, non? Entonces, en definitiva, o umbral de rentabilidade determinanos ou permítenos saber que volumen de ventas teño que conseguir ou que unidades de produto teño que vender para que o marxen que genere con esa actividade me permita cubrir os meus costes fixos e variables e a máis ganar diñeiro. Vamos a ver uns exemplos, vale? A ver, creo que aquí vou tratar de intentar facervolo simple, non sei se me está seguindo adecuadamente. Vamos a ver. Por un lado, que cantidad teño que vender esta fórmula para chegar ao punto de equilibrio ou punto morto? Pois teño que ver que marxen teño que xenerar para que me cubra os meus costes fixos totales. É dicir, se eu vendo 100.000 euros e o marxen deses 100.000 euros é 50.000 e os meus costes totales fixos máis variables son menos, ganei diñeiro. Despois de atender os sueldos, despois de atender os alquileres e despois de pagar todos os gastos corrientes que teño o negocio, vale? Se eu só quero traducir en unidades monetarias, sabendo as unidades que teño que vender, o único que teño que fazer é multiplicalas polo precio de venta unitario. É moi sinxelo, vale? Entonces,
Vamos a ver un exemplo. Empresa comercial. Non hai proceso de transformación nin de fabricación, con uns costes fixos de 100.000 euros que é o resultado de sumar un alquiler de 25.000 máis uns salarios de 75.000. Supoñamos que o produto que comercializa ten un precio medio de venta unitario de 600 euros e que o marxen bruto é de un 40%. Vale? Que cantidade de produto ten que vender? Pois, como vos dicía antes, é o resultado de decir canto teño de gastos fixos. Vale, se eu funciono, se eu vendo o que me costa, se eu vendo 600 euros o que me costa pois 240, vale? Non, a ver, perdón, o marxen bruto é do 40%. Non, o que me costa 360, pois teño que restar do precio de venta os costes variables, non? Entón, teño un marxen unitario. Bueno, pois cantas veces teño que reproducir ese marxen unitario para que me cubra todos os costes fixos, que son 100.000 euros? Pois me dice que teño que vender 416 unidades dese produto. Isto non é tan lineal, porque se nos metemos nunha ferretería, madre de Dios, cantas referencias temos aí? Cual aí temos que traballar, bueno, pois con marxenes medios, vale? De acordo? Porque uns produtos generaránnos un marxen, outros generaránnos outro, outros incluso nos generarán marxen negativo, pero axudaránnos a compensar o marxen que obtemos noutros, non? Entonces, bueno, pois a min díceme que as unidades que teño que vender son 416.000 euros, son 416 unidades e vendéndoas con un marxen dun 40% sobre 600 euros, vale? Entonces teño que vender 250.000 unidades, 250.000 euros, vale? De acordo? Con que variables podemos xogar con este umbral de rentabilidade? Bueno, pois, que teclas podo tocar para chegar ao punto de equilibrio máis rapidamente posible? Abaratando costes, aumentando marxen. Bueno, todo ten as súas derivadas. Abaratar os costes fixos non é precisamente fácil. Abaratar os costes variables poderías intentando pois comprar o contado e obtendo descontos, co cual nos incrementaría o noso marxen. Entonces, o que podemos xugar con este concepto é de ver que si reduzco os costes fixos, si logro co meu propietario do local me abarato os costes, pois, bueno, pois vou a ter un umbral de rentabilidade máis baixo. E se intento funcionar con un margen superior ou abarato os meus costes variables para que o meu marxen sea superior, pois tamén vou conseguir ter un marxen ou ter un umbral de rentabilidade máis baixo, non? Espero que vos quedara claro este concepto, vale? É un concepto importante que tedes que ter en conta porque a hora de gestionar un negocio teis que saber que obxectivos vos marcáis a principio de ano para conseguir os vosos obxectivos. Para conseguir vender o que tedes que vender para cubrir todos os gastos e para xenerar un beneficio para que o vosso negocio siga crecendo, non? Todo eso lévanos a outro capítulo, que é a xestión da tesorería. Vale? Que é a xestión da tesorería? Bueno, pois a xestión da tesorería é un concepto moi sinxelo, que ten unha trascendencia fundamental dentro do que é un negocio. As grandes empresas teñen departamentos específicos de tesorería, vale? Que controlan e fan unha previsión dos cobros e pagos que se van a producir no ano. Para que? Pois para algo elemental, para poder atender puntualmente todos os seus cobros e os seus pagos. Vale? Vivimos nun mercado cada día máis competitivo, cada día máis exixente en todos os conceptos. Entonces, eso requiere que, aparte de ter agudeza no tema de xestionar adecuadamente as compras e as ventas, pois teñamos que ser rigurosos no cumprimento das nosas obligacións, porque eso nos vai axudar a comprar mellor, nos vai axudar a ter mellores clientes e vai axudar a que os clientes confíen máis en nós e os proveedores tamén.
Entonces ten eso, varias derivadas que van a repercutir favorablemente no noso negocio en todos os conceptos. Entonces, tedes que ter unha cousa clara, que ingresos e gastos non son o mesmo que cobros e pagos. Vale? Eu podo vender un produto, pero non necesariamente o cobro hoy. Podo estar traballando con un margen formidable e ganando diñeiro, pero non necesariamente ter diñeiro ou ter esa liquidez que necesito para atender os meus pagos. Entonces, teño que facer unha xestión da miña tesorería. Vale? Como facemos unha xestión de tesorería para que funcione adecuadamente as nosas necesidades de pago que se nos vayan presentando ao largo do ano? Pois, por un lado, teño que ter un presuposto de tesorería, vale? E un presuposto de tesorería é algo tan elemental como unha folla Excel na que nos recolla os cobros e os pagos que vou ter que facer ao longo do exercicio, vale? Entonces, aí tedes un exemplo, vale? O presuposto de tesorería normalmente faise mes a mes e o que temos é que prever para o ano que estamos, pois, os ingresos que vou a percibir e os pagos que vou a ter que afrontar. Isto non é un exercicio de adivinanzas, é dicir, como o fago? Joder, pois, a ver, eu teño un balance, teño unha conta de explotación e sei como veño funcionando dos últimos anos, canto compro, canto crecen as ventas ano a ano. Se me crecen un 5% de media, pois é fácil pensar que po ano que ven, se estou traballando nunha boa línea, pois vai a ter un incremento das ventas outro tanto, vale? E os pagos igual, vale? Entonces, con que periodicidade estou cobrando aos clientes? Con que periodicidade estou pagando aos proveedores? Ou con que plazos de pago estou cobrando aos clientes? Ou con que plazos con que plazo de cobro eu estou cobrando aos meus clientes ou con que plazos de pago eu estou pagando? Bueno, pois, isto teño que trasladalo ao presuposto de tesorería. Entonces, por un lado, parto dun saldo inicial que co saldo que cerrei a caixa o ano anterior e a partir de aí teño que sumar capítulos de ingreso, que son os cobros por ventas. Vale? O que vendo vai máis xenerar ingresos. Entonces, se vendo en enero, non vou ter un ingreso en enero. Se o cobro un mes vista, cobraría en febrero. Se o cobro 2 meses vista, cobraría en marzo. E isto teño que restar os pagos por compra. E tamén teño que ver os plazos de compra. Entón, teño que situar en cada data cando vou ter que facer frente aos pagos e cando vou a percibir os ingresos. Entón, en función de como venda e de como pague, pois aí cando se vai a producir. Pois aí teño pagos por compra, salarios, seguridade social, cuota de autónomo, pago de alquileres, pago de reparacións, pago de publicidade, etc. Teño unha serie de gastos. Entón, teño que a tesorería de explotación. Vale? Ao largo do ano, en función das necesidades que teña, pois podo acudir a un banco e pedir unha póliza de crédito ou podo aportar diñeiro ao meu negocio. Entón, aquí, pois, metería as entradas que teña de tesorería vía aportacións de capital que eu faga ou vía pólizas de crédito ou préstamo que pido a un banco. E por último, estarían os pagos que tendría que facer de préstamos, cuotas ou amortizacións extraordinarias ou cancelación dunha póliza de crédito. Todo eso me leva a un superávit ou un déficit puntual de tesorería. Vale? Entonces, mes a mes teño que ir vendo as necesidades de tesorería que podo ter ou que se me poden plantexar. E para que me sirve isto? Bueno, pois me sirve para saber se un negocio que é de campaña, vale, que fago as compras e vou a vender nos próximos 3 meses
e en función de como se presenta a temporada, pois podo vender antes ou podo vender despois, pois podo ter picos de tesorería e valles, é dicir, podo ter situacións onde teña excesos de tesorería e noutra na que teña déficit. Entonces, pois, se preveo aos meses de abril, maio, junio ter un déficit de tesorería, porque xa inicias compras da próxima campaña, pois tendrei que tirar dunha póliza de crédito ou facer unha aportación de capital. Entonces, o presuposto de tesorería é un elemento que deberíais de facer todos para evitar sorpresas ao largo do exercicio, vale? E para poder ter sempre liquidez para poder atender os vosos pagos, non? Entonces, bueno, aquí acortei un pouco o tema, pero, bueno, basicamente este é o que é un concepto de presuposto de tesorería, vale? Ben, moitísimas gracias, Moisés. Vale, pois agora temos un ratiño, se queredes, para facer preguntas. Se queres deixar de compartir a pantalla, así nos vemos todos. A ver. Arriba o botón vermello. Participantes, non? No, arriba en botón vermello deixas de... Aí. Ajá, ok. Moi ben. Pois, algunha pregunta que irades facer? A ver. Juan Carlos, non? A ver. Déixame. Por que sempre me nombras a mí, Pablo? Eu non dixen nada. Non, quen foi que dixo por aí Juan Carlos? Pensei que foras ti. Moisés. É que sempre me seleccionáis a mí. Bueno, mira, Moisés, vale. Non, eu penso que o que tú acabas de comentar aquí, eu cheguei un pelín tarde, pero creo que cheguei bastante ao principio. Tedes que disculparme, pero non puiden vir antes. Bien, eu creo que está bastante claro. Por lo menos a mí me queda claro, non? Que pasa? A mellor non con os tecnicismos que ti estuveches explicando, pero creo que máis ou menos todo o mundo ten claro. Bueno, costoume traballo simplificalo, pero bueno. Pero, vamos a ver, a verdade é que está moi interesante todo o que expuxeches aquí, pero eu, personalmente, se che digo, eu non busco isto. Está moi ben para entender o que é unha empresa, unha asociación, o que sexa. Pero eu aquí realmente non busco isto. Eu aquí busco nestas clases máis ben o que se nos estuvo un pouquinho explicando nas anteriores pílulas, non? Que é como axudarnos a sair desta crisis. Eso está moi ben, pero isto vale para ahora e vale para antes. O sea que este é un concepto xeral do que é a empresa, que me parece moi ben, o sea, me encontrei moi cómodo e escoitándote falar. Pero creo que isto, para mí, creo que non é o que eu veño a buscar aquí, non sei o que dicen os demais, porque normalmente cala todo o mundo a boca. Bueno, pero Moisés, vou a dicir, é excepcional, vale, a presentación moi boa. No, a ver, estou de acordo contigo que o inmediato é o inmediato, non? Vale? Sí. Entonces, agora, eu entendo que tedes outras urxencias. Claro. Pero estas ferramentas eu creo que son útiles para aplicar nestos momentos. Vale? Bueno, nestes momentos en todos os momentos. Bueno. É así, desde un principio, en todos os momentos. Mira, Juan Carlos, o culpable, vamos a chamarlle así, o culpable de dar esta, de meter aquí esta charla son eu, non? O sea, eu creo que, moi necesaria, moi necesaria. É certo que dis, totalmente certo, que estos conceptos son exactamente iguais agora que hai 3 meses, que hai 3 anos, non? Bueno, cambiou algún nome, pero o concepto é o mesmo, non? Pero eu creo que é moi necesario. Por exemplo, se falamos de período medio de pago, pois sí, é unha cousa que, bueno, non sei se o sabedes ou non, ou pode ser que a maioría o saiba, pero é importante facer unha reflexión
de que, voy a poner un exemplo súper sinxelo, o sea, vou a utilizar números redondos para que me salga bien la cuenta. Imagínate que eu facturo 360.000 euros o ano, ¿sí? Facturo 360.000 euros o ano, porque me salga cuadrado, E eu, no que falaba Moisés do período medio de pago, se eu consigo negociar cos meus proveedores, retrasar o pago 15.000, xa estaba facendo a conta, 15 días, estou liberando 15.000 euros no meu negocio. Eso que significa simplemente facer esa reflexión que se eu busco a maneira de reducir en alguno desos momentos días para facer que ese período medio de pago sexa máis curto, pois estou liberando cartos. Que significa eso? Que teño menos diñeiro parado. Eso significa que estou sacando cash. ¿Sí? Entón, é unha reflexión que nos parece interesante en estos momentos, ¿no? Que nos parece que pode ser, non digo que sexa a solución, pero pode ser algo que axude a solucionar os momentos, ¿no? E despois as reflexións que facía Moisés con respecto ao umbral de rendibilidade, pois si conseguimos de alguna maneira algún tipo de coste fixo cambiarlo en variable, sí, ou tocar algún deses, de las distintas variables que hai aí nesa fórmula, pois o que estamos facendo é reducir o risco. E agora mesmo o que estamos todos é incrementando risco, incrementando moito o risco pola situación na que estamos, ¿no? A situación. Entonces, isto é reflexionar e chegar a pensar en, non sei se tes ti moito ruido aí, Juan Carlos, ou outra persona. Ruido por aí bastante. No, non teño. No. Bueno, non sei se hai alguén. Si conseguides, cada un no seu negocio terá que esta teoría que dixo Moisés leválo a la práctica concreta do seu negocio, pero algún coste fixo variabilizalo, ¿sí? Por exemplo, ¿no? Ou tocar o marxe en algún sitio, pois o que está facendo é reducir risco, cousa que é super necesaria en este momento. Entón, claro que é un concepto antiquísimo, pero que debemos de aplicarlo agora, ou miralo desde outro punto de vista agora. Por exemplo, outro día explicaba Víctor o tema das promocións. Pois as promocións, agora mesmo, con esta explicación que deu Moisés, son moi interesantes. Cando el decía, claro, eu fago unha promoción, eso reduce marxe? Sí, pero que me falle liquidez. Entón, pode ser que eu reduzca marxe, pero estou conseguindo liquidez. E esa liquidez o que fai é reducir riscos. Ter disponible ese diñeiro que non teño de outra maneira. Entón, estamos xuntando un pouco varios conceptos que dimos outro día, conceptos de hoxe, para ver que hai certas decisións que en outros momentos non tomaría, pero agora sí. Sí, no, pero vamos a ver, o que tú me estás explicando, o sea, e o que explicou Moisés, eu teño claro. Y tenemos que buscar esas formas de acortar o alargar o buscar con proveedores a forma de salir de esta, ¿no? Pero bueno, quiero decir que yo tengo bastante claro y me parecen ahora más interesantes a mí otras cosas, que están muy bien y están interesantes las cosas como que acabas de exponer ambos los dos, ¿no? Pero, a ver, Juan Carlos, eu entendo perfectamente o que ti dis, non? Agora, o inmediato quizás non nos deixe ver outras cousas, pero todo, e non é por darlle protagonismo a esta sesión, que para nada pretendemos darlle protagonismo, todo ten importancia, vale? Entón, a hora de gestionar un negocio, aparte de facer frente á problemática que todos temos diante, pois tamén necesitamos de outros recursos, de ter unha certa formación económico-financiera para saber que teclas teño que tocar para que a peza me sone ben ao fin do ano. Entón, en función de unha serie de variables que eu sei tocar, pois podo mellorar o meu margen, podo reducir os meus costes, podo facer rotar máis o meu almacén. Entonces, o que pretendí foi resumir os conceptos, enlazando un balance e unha conta de explotación e sacando aí información a facer que a xestión miña sea a máis óptima posible. Eu conozco o mercado un pouco máis desde a óptica da mediana gran empresa, non?
non coñezco tanta problemática do pequeno comercio, pero son consciente de que moita xente pérdense no concepto de vender e punto. Vale, teño que vender. Vender, vender e vender e vender. Pero hai que saber vender, e hai que saber comprar, e hai que saber xestionar todo ese proceso. E hai cousas incluso máis elementares que non falamos aquí, hai que saber a quen lle vendo. Sí, pero Moisés, que che estou dando toda a razón. Non estou entrando no debate ese, non é por... Non estou debate. Mirade, temos aquí unha pregunta de Atilano. Sí. A ver que se me borra, espera, que se me moveu de sitio. Vale. Boa tarde. Unha das alternativas para a compra de vehículos de empresa son os renting ou o leasing. A priori son todo vantaxes, pero financieramente pode ser máis interesante unha destas alternativas que a compra ao contado? Gracias. Moisés, todo tú. Pois vamos a ver, todo depende do costo. Non ten máis análisis que ese. É dicir, todo depende do coste e do coste de oportunidade. É dicir, se eu teño recursos, lóxicamente, o primeiro análisis é non acudir a financiación. Se os recursos propios que teño, pois invertir no meu negocio e generar máis marxen do coste financiero que me vai a supoñer, banco me faga un renting ou un leasing, eu lle digo, financia a compra dese vehículo. Vale. Entonces, se eu teño diñeiro e non o vou utilizar de ninguna outra maneira, pido que pida unha financiación, porque se pido unha financiación vou a pagar un coste financeiro. Pero eu tamén teño que analizar o coste da oportunidade de dicir, bueno, e se en vez de invertirlo na compra do vehículo, que me van a cobrar, pois non sei, un 4 ou un 5%, vale? Collo e o inverto no meu negocio que me genera un 20 ou un 30%, este o coche que me costa un 4 ou un 5%, por convertir que lle vai dar o seu negocio cuore, o seu negocio típico, vai a ser moi superior que ter ese diñeiro inmobilizado aí. Entonces, a diferencia está no coste de oportunidade de invertir aquí ou invertir ali. Aí, invierte con recursos alleos. Se aquí costeo recursos propios, co fondo de maniobra que eres capaz de generar un marxen moito máis superior. Ao final vai a ser positivo, porque vou a ter máis ingresos dos costes financieros que me vai a repercutir isto, por haber utilizado os recursos que teño disponibles dentro da empresa para a actividade ordinaria da mesma. Moi ben. Alguna pregunta máis por aí? Mira, unha cuestión. No título do anuncio que poñía o Concello falaba un pouco de refinanciacións e reestructuración. Só unha pincelada de 3-5 minutos. Eu durante varios anos estuve traballando neste mundo da reestructuración financiera das empresas, non? Entonces, por que saco isto a colación? Bueno, pois saco isto a colación porque estamos vivindo un momento delicado no que todos, pois, sufrimos un parón tremendo na nosa actividade económica, eso nos bloquea os ingresos e, mentras tanto, os ingresos, ou nos bloquea os ingresos, mentras tanto, os costes e os gastos síguense generando, non? Entonces, bueno, pois, ambas situacións son incompatibles. Non podo atender os meus costes se non traballo. Se teño un remanente, vou agotalo. Entonces, se algún está nunha situación de ter que negociar cos bancos, reestructurar as súas deudas ou refinanciar, pois o que lle aconsello, é dicir, dentro do curso que tiñamos preparado, que pasa que temos que abrevialo porque senón se nos dilataría moito no tempo, había unha parcela que era negociación bancaria e o que era tema de reestructuración e refinanciación, non? Entón, aparte dos instrumentos financeiros que nos ofrece a administración, como son os créditos ICO, e que vos recomendo que vais á página do ICO e vos dice todos os instrumentos financeiros que ten esa necesidade de, se vos plantea unha situación de dicir, joder, agora a miña actividade paralizouse por completo, os meus proveedores non me suministran, os meus clientes non están traballando,
non teño a quen venderlle, e ainda que tuvera que venderlle, pois os meus proveedores pois podese dar o caso que non me suministren, entón vexome nunha situación de bloqueo. Teño que negociar cos meus acreedores financeiros bancos o pago de miña débeda, vale? Entonces, unha das teclas, é dicir, que tocábamos aí era un pouco ter conocimientos deste estilo para poder negociar co teu banco, plantearlle a situación e dicirlle, oye, teño isto, como soluciono? Entón, os meus consellos son os seguintes. Os resumiré en 3 ou 4 puntos. Unha, que sexades transparentes cas entidades financeiras que traballedes e que as involucredes a todas, vale? Pois as entidades financeiras eu creo que en gran medida teñen o mensaxe de que sexan receptivas para buscar solucións e non incrementar os problemas, vale? Entonces, un propietario dun negocio, un propietario dunha SL que teña 2 ou 3 bancos e que teña débedas contraídas en todas elas e que na súa actividade normal funcione con normalidade, pero como consecuencia desta nova coyuntura se vexa que é incapaz de pagar, a primeira recomendación é que hai que coller o toro polos cornos, vale? Como? Pois indo a falar cas entidades financeiras, vale? Eu diría non falar individualmente, a menos que teñas 2 e o poides solucionar de forma bilateral. Se tes un problema con 3 entidades financeiras ou máis, eu trataría de contactar con todas, sentalas a todas e dicirles, teño este problema, eu son un empresario responsable serio, quero cumplir cas miñas obligacións, pero non podo. Entonces, quero que me deis unha solución, vale? Entonces, nesas circunstancias, se vais con ese plantexamento, teis un negocio que é viable, e elaboráis un plan de salida ou non, ou empezáis a traballar con certa normalidade, pero a vosa capacidade de pago é esta, vostedes lle que pedir a todos que vos reestructuren ou vos refinancien as deudas, vale? E o que é unha póliza de crédito, mellor hai que convertirla en un préstamo, vale? E o que é un préstamo, mellor hai que alargar o plazo de amortización do mesmo, vale? Entonces, poñer as cartas boca arriba, involucrar a todos os interlocutores, ser transparente e facer fundamentalmente trasladar toda a información que vos pidan os bancos, vale? Entonces, esta é unha ferramenta que está utilizándose moitísimo, non de agora, de sempre, pero agora, como consecuencia desta desgracia que nos acucia a todos e que afecta a todos por igual, a uns máis ou menos, pero a casi todo o mundo por igual, pois vos recomendo que se tedes unha situación desa non miredes para outro lado, non deixades pasar o tempo para que as cousas empeoren, sino que fagades frente á mesma e busquedes as solucións con todos os interlocutores que teñades, trasladándolle o problema e dicíndolle que solucións me ofrecedes, vale? E aí un pouco, en relación co que decía Juan Carlos, non se trata de dar aquí unha clase de contabilidade, que non viñemos a isto, vale? Pero sí se trata de ter uns certos conocimientos económicos financeiros que vos permitan desenvolvervos con soltura neste mundo no que vivimos, que cada día é máis competitivo e requiere de profesionalidade en todos os ámbitos. Tes que ser un bo gestor comercial, tes que ser un bon gestor de empresas, tes que ser un bo director financiero de tua propia empresa, ainda que non cobres o sueldo de director financiero, e tes que saber como utilizar da forma máis óptima posible todos os recursos dos que dispós. Recursos, falo de financiación, e recursos, falo de todos os instrumentos económicos que adquiristes con esa financiación para transformalos en diñeiro e volver outra vez ao ciclo productivo e incrementar a vosa rentabilidade. Vale? Moi ben. Alguna pregunta máis? Vale, pois se non hai máis preguntas, deixámoslo aquí, que xa vai sendo tarde, e así podemos ir todos cear.
Moi ben, pois moitísimas gracias pola vosa atención e nos vemos o mércores. Gracias. Gracias a todos e boas noites. Moitas gracias. Moitas gracias, Moisés. Nada, vos.